Ben, pois moi bo día. Imos dar comezo a esta sesión plenaria. O primeiro punto da orde do día, a esta sesión plenaria que é unha convocatoria extraordinaria e urxente, o primeiro punto da orde do día é a ratificación da urxencia da convocatoria da sesión. Se ninguén ten ningún problema, ratificamos a urxencia, se lles parece. Vale, e pasamos daquela ao debate tal e como acordamos de maneira conxunta dos puntos 2 e 3. O punto 2 é a decisión sobre as reclamacións presentadas ao Orzamento Xeral do Concello de Santiago de Compostela correspondente ao exercicio 2026 e o punto 3 a corrección de erros en axudas nominativas en base 10.2 A e B de execución do Orzamento Xeral do exercicio 2026. Ten a palabra o señor César cando queira. Boa tarde a todos e a todas. Obrigado, señora alcaldesa. Os supostos de motivos para aceptar as alegacións están moi tasados e únicamente se refiren a tres aspectos: o trámite para a aprobación e elaboración do orzamento, omitir crédito para obrigacións exixíveis ou a insuficiencia de ingresos en relación aos gastos. Neste caso, houbo tres alegacións, unha presentada por un funcionario deste Concello, donde reclamaba o nivel 24 como funcionario do Grupo A, subgrupo A1. O informe da Dirección de Área de Administración, que é a que ten as competencias sobre o persoal, di que este suposto, esta alegación non estaría dentro dos tres supostos do artigo 170.2 que acabo de decir. Ademais disto, esta alegación tamén non estaría xustificada porque na disposición adicional sétima do Real Decreto Lei polo que se aproban as medidas urxentes para a execución do Plan de Recuperación, Transformación, Resiliencia en materia de servizo público, de xustiza, función pública, réxime local e mecenazgo, pois di que só o nivel 24 como nivel mínimo do subgrupo A1 é exclusivo da Administración do Estado. Ademais, este Concello acaba de gañar tamén en decembro de 2025 unha sentenza donde outra funcionaria deste subgrupo A1 reclamaba o nivel 24 e tamén a sentenza foi favorável para o Concello. Ademais desta alegación, hai outras dúas máis que foron presentadas pola Asociación de Veciños Sandra Prego Rial, donde reclamaban a reurbanización da Rúa Samos, o mantemento e adecuación do viario público, a súa accesibilidade e a seguranza de infraestructuras e servizos urbanos do barrio dos grupos Compostela e Cardenal Quiroga, e nunha segunda alegación pedían a reposición do sistema de iluminación das instalacións deportivas da Rúa Samos. Estas reclamacións foron inadmitidas tamén pola oficina orzamentaria, alegando que non existe ningún procedemento de contratación que afecte as mesmas, nin tampouco unha sentenza firme que obrigue a executar estas obras. De calquer maneira, desde o Goberno Municipal tentaremos levar adiante estas reclamacións coas partidas que están no orzamento establecidas. Ademais do punto número 2, neste debate tamén temos que aprobar unha serie de corrección de erros. Algúns deles refírense a determinadas subvencións nominativas nas que o obxecto das mesmas sufriu algún tipo de mudanza. E o que afectaría, por exemplo, a subvención da asociación Itinera, cuxo obxecto muda de programa Ágora a proxecto Ágora. Tamén da Asociación de Dano Cerebral Sarela tamén existe unha mudanza no obxecto de actividades acuáticas e outras actividades de autocoidado a actividades de autocoidado para familias con dano cerebral adquirido. Da Asociación Galega para a Axuda de Enfermos con Demencia de tipo Alzheimer tamén hai unha mudanza no obxecto
no que se refire aparecía programa XEA, Grupo de Envellecemento Activo, e o único que ten que aparecer é a palabra programas, que fan referencia a activamente e corpo activo. E despois hai 3 cambios nas denominacións de 3 beneficiarios que afectaría a Asociación Banco de Alimentos de Santiago por provincia da Coruña, Asociación de Pais e Nais con Persoas de Autismo de Galicia, en vez da provincia da Coruña, e o Ilustre Colexio de Abogados de Santiago de Compostela por Ilustre Colexio da Abogacía de Santiago de Compostela. Ademais destas correccións, hai que tamén facer unha corrección nunha base de execución que afectaría as aplicacións que vinculan no capítulo 1, que o que se fai é mudar a redacción para concretar as aplicacións concretas que vincularían con si mesmo. E isto sería o que hoxe teríamos que aprobar neste pleno, agardando o voto afirmativo de todos os grupos. Moito obrigado. Obrigada. Ten a palabra a señora Rosón, cando queira. Sí. Moi bo día a todas e a todos. O punto que se somete agora á votación é un asunto de trámite. A decisión sobre as reclamacións presentadas e o orzamento xeral do Concello de Santiago de Compostela correspondente ao exercicio 2026. Os orzamentos municipais xa foron aprobados automáticamente ao superar a alcaldesa a cuestión de confianza, unha moción de confianza que non serviu de ningunha maneira para legitimar os orzamentos e non para descartar a posibilidade dunha moción de censura. Nos non legitimamos estes orzamentos, o que fixemos foi precisamente descartar esa posibilidade. Abstivémonos cando se votaron as contas municipais para este ano 2026 e votamos a favor da cuestión de confianza a que se someteu a alcaldesa, porque efectivamente nin somos tránsfugas nin nos vendemos por 4 pesetas como se fixeron os nosos compañeiros do PSOE, que agora seguen no grupo socialista precisamente por iso. O que fixemos foi o máis anodino e antiépico posible, pouco populismo, nada de retórica e moi escaso amarillismo. Apagamos os focos sobre a posibilidade dunha moción de censura antes sequera de que se abrira a veda para levala a cabo, porque non íamos a entrar niso. E o que tivemos foi unha posición máis responsable que mediática. Agora chega este expediente ao pleno que, aínda sendo de trámite, exixe novamente responsabilidade, altura de miras e coherencia. Un trámite que consiste simplemente en ratificar o indicado polos servizos municipais que, coa normativa e legislación da man, sinalan que non procede a aceptar as emendas presentadas ao orzamento e que, polo tanto, suporá a entrada en vigor efectiva das contas públicas do ano 26. Ante iso hai 2 opcións. A primeira, absternos, que a proposta decaia e volver á casilla de saída. Iso significaría que Santiago de Compostela quedaría sen orzamentos para este ano 2026. E a segunda opción é votar a favor e respaldar o que indican os servizos municipais sen legitimar os orzamentos do ano 26, pero permitindo a súa efectiva posta en marcha. Porque, de novo, o voto das 4 concelleiras non adscritas é decisivo. Repito que estamos ante uns orzamentos sobre os que xa manifestamos moitísimas reservas. Incumpríronse preacordos da negociación, non contemplan medidas estruturais en materia de persoal, por exemplo, e incorporan partidas de ingresos sobredimensionadas. Todo iso está claro e mantemos esa crítica. Pero non é iso o que se vota hoxe. Hoxe votase novamente o mal menor. E por responsabilidade, altura de miras e coherencia, vémonos na obriga de atender a todas as persoas que, nas últimas semanas, nos pediron que facilitásemos a entrada en vigor dos orzamentos. Traballadores e traballadoras municipais, policía local e bombeiros, asociacións de todo tipo, asociacións veciñais que agardan por investimentos e outras persoas que nos solicitaron o noso voto favorable. Cando chegan os momentos importantes, mesmo cando son de trámite e cando toca non fallarlle a xente que nos respalda e que confía en nós. Por iso, hoxe, sen retórica, sen épica e sen amarillismo, mantenémonos na nosa abstención
os orzamentos, pero no noso voto a favor de non bloquear nin entorpecer a xestión municipal. Votaremos a favor de desestimar as alegacións e, polo tanto, de axilizar a entrada en vigor duns orzamentos que só se podería evitar pois cunha moción de censura da que nunca quixemos nin imos falar. O mal menor. Esa é a única posición responsable. Grazas. Grazas, señora Rosón. Ten a palabra a señora Abal, cando queira. Bueno, bo día a todas e a todos. Antes de centrarme no punto importante deste pleno, que é o punto sobre o debate das alegacións, si quero facer unha reflexión. Señora Rosón, mire, nunca lle contestamos directamente porque realmente este ámbito non nos parece o apropiado, pero o que si llevo a decir é que nin vendidos nin desleales, nin vendidos nin desleales. Vostede elixiu unha opción, outros elegimos outra opción, e é tan legítima a súa como a nosa. Eu non vou a facer descalificacións públicas como está facendo vostede e algúns dos seus compañeiros do chamado grupo do non adscritos, pleno sí e pleno tamén. E vostede sabe perfectamente, porque o sabe, porque falamos moito, que nin vendidos nin desleales. Polo demais, vamos a falar sobre o tema importante que é o tema que nos ocupa. Efectivamente, segundo os informes técnicos que constan no expediente, estas alegacións non procede a admitilas a trámite. A Oficina Orzamentaria aplica o artigo 170 do texto refundido da Lei de Facendas Locales, como ben acaba de decir o concelleiro de Facenda, que establece un sistema pechado, un números clausos para formular alegacións contra o orzamento. É dicir, só se poden admitir por 3 causas tasadas: defectos na tramitación, omisión de crédito para obrigas exixibles ou insuficiencia manifesta dos ingresos ou dos gastos previstos. E segundo eses informes técnicos, as reclamacións presentadas en materia de persoal, tanto en materia de persoal como pola Asociación Veciñal Sandra Prego Rial, non encaixan en ningún deses supostos legais. Polo tanto, desde un punto de vista estrictamente xurídico e formal, nada que decir. Agora ben, o debate político non remata aquí, porque as alegacións formuladas pola Asociación Veciñal Sandra Prego Rial de Pontevedriña poñen de manifesto algunhas das razóns polas que o Grupo Municipal Socialista non votou a favor do orzamento. En primeiro lugar, porque é un orzamento sen ambición política. Preséntase como o maior orzamento da historia do Concello, pero a realidade é ben distinta cando se analiza en detalle. As contas medran un 1,64% respecto do ano 2025, mentre o investimento real cae máis dun 50%, pasado de 12 millóns no ano 2025 a pouco máis de 6,3 millóns de euros. E isto ten consecuencias, porque cando cae o investimento, o que cae é a capacidade dun goberno para mellorar barrios, renovar espazos públicos, actuar nas parroquias, resolver problemas históricos ou preparar Santiago para o futuro. De feito, estamos, como xa vixemos en reiteradas ocasións, ante o anexo de investimento máis baixo dos últimos anos, polo menos dende o ano 2020, cando aínda estando vixentes as regras fiscais, o investimento municipal superaba os 14 millóns de euros. Por iso dicimos que este non é o orzamento do impulso nin da transformación, é o orzamento da resignación, o orzamento da parálise e un orzamento que tamén evidencia a ausencia de un proxecto político claro para Santiago. Pero, ademais, é un orzamento profundamente desequilibrado, xa o dixemos, desequilibrado económicamente, porque segue aumentando o gasto corrente estrutural sen unha estrategia clara, seria, para dinamizar a actividade económica, ampliar a base fiscal ou xerar ingresos estables que permitan sostelo no futuro. Pero tamén é un orzamento desequilibrado territorialmente, porque non existe unha planificación clara das necesidades de investimento do conxunto das parroquias e barrios de Santiago de Compostela. Hai barrios, rúas e parroquias que siguen acumulando necesidades básicas sen resposta. Aquí teme da seguinte intervención, alcaldesa.
No último pleno falábamos da Plaza de Ultreia, de Verdía, do Castelo da Rocha e hoxe falamos e debatemos das reclamacións formuladas pola Asociación Veciñal Sandra Pregorial no barrio de Pontepedriña. Estamos a falar de problemas xa detectados e xa coñecidos polo Concello, a falta de dotación para afrontar as necesidades de urbanización dun ámbito dun barrio declarado área de rehabilitación integral, as deficiencias no mantemento e na adecuación do viario público, os problemas de accesibilidade universal, a existencia de cableado aéreo en condicións impropias mesmo atravesando o ámbito da obra do ascensor urbano. É dicir, non estamos a falar de proxectos faraónicos nin de demandas extravagantes, estamos a falar de necesidades básicas reais, dos problemas do día a día, de competencias municipais básicas. Somos conscientes, e isto é moi importante, que cun só orzamento non se poden abordar todas as necesidades de investimento do Concello. Claro que non, pero tamén somos conscientes que hai que planificar mellor e priorizar os recursos públicos. E aí é onde, para o Grupo Municipal Socialista, este goberno falla. Fallalle o Concello porque renuncia a aplicar con rigor os investimentos de Santiago, fallalles tamén ás veciñas e veciños porque moitas das necesidades básicas seguen sen resposta nas parroquias, pero tamén lles falla o Bloque Nacionalista Galego aos seus propios votantes porque está incumplindo o seu programa electoral. Recordemos que no seu programa o Bloque Nacionalista Galego apostaba por un plano económico para o mandato da Corporación Municipal no que ficasen establecidas as prioridades en materia de investimentos, dando prioridades a actuacións ambientais, sociais e de cohesión social. Por iso a nosa posición é clara, non imos a votar en contra da inadmisión das alegacións porque formalmente e de conformidade cos informes municipais non teñen cabida, pero tampouco vamos a votar a favor porque hoxe estamos aquí debatendo estas alegacións é porque existe unha percepción clara, crecente na cidade de que o goberno municipal non está a priorizar correctamente os recursos públicos nin está a responder ás necesidades reais de Santiago. E ese é o verdadeiro debate político deste orzamento. Grazas, señora Val, señora Ferreiro, cando queira. Bo día a todas e a todos. Voume referir especificamente á reclamación presentada pola Asociación de Veciños Sandra Pregorial. As actuacións reclamadas por esta asociación non son descoñecidas para este goberno ao ser declarado ámbito afectado área de rehabilitación integral en decembro de 2008 e ao incluírse posteriormente no marco da estrategia EDUSI e que evidencian, polo tanto, que a Administración é plenamente coñecedora das problemáticas existentes no barrio, co agravante do transcurso de máis de 17 anos desde a súa declaración como ARI. De aí que esta reclamación colla máis forza ao ver que van pasando os anos e ningún goberno acomete actuacións de mellora na zona. Situación a desta zona que aínda empeora coa recente instalación dun ascensor urbano que non foi acompañada das intervencións complementarias que garantan as condicións de accesibilidade e seguridade, xa que coa realización da obra o cableado do teléfono das vivendas quedou por fora, cruzando por diante do oco do ascensor e tampouco se deu continuidade á beirarrúa arredor da nova construcción que encerra o ascensor, o que pon en risco a seguridade e a accesibilidade das persoas. En fin, o goberno non pode mirar para outro lado ante esta situación que están vivindo os veciños e veciñas desta rúa dende o ano 2023. Nesta situación, polo que instamos a acometer as actuacións necesarias para dar cunha solución que integre completamente a instalación de cableado, así como a continuación da beirarrúa, con cargo aos orzamentos deste ano, xa que previsiblemente se trataría dunha contratación menor. En canto ao resto das actuacións demandadas, como é a reurbanización e a reposición do sistema de iluminación das instalacións deportivas, partindo da necesidade de intervención pública do barrio recoñecida expresamente e pese a non estar dotadas orzamentariamente, consideramos que habería que estudiar se algunha actuación pode ter cabida xa que o orzamento conta con partidas xenéricas ou mesmo recorrer a remanentes de partidas e senón de cara ao futuro poden ir planificando e estudiando as actuacións. Queda claro que o goberno demostrou que non está mirando cara á cidadanía, senón máis ben que está dando a espalda, de tal maneira que esta asociación de veciños se ve obligada a recorrer presentar estas alegacións ao orzamento para que se lles escoite. Insisto, non miren para outro lado e estudien a maneira de procurar o benestar da veciñanza desta zona de Santiago que leva anos reclamando melloras, a pesar de formar parte expresamente dun ámbito de recoñecida necesidade de rehabilitación.
Polo que respecta pois ás correccións de erros das subvencións nominativas, recordemos que o ano pasado se equivocaron no obxecto de 15 subvencións nominativas e na descripción de outras 3. Este ano, polo menos, redúcense a 3 subvencións con erros na descripción de obxecto e outras 3 con nome do beneficiario sin actualizar. Pouco máis que dicir que deben revisar de maneira exhaustiva antes da súa publicación, porque se trata dos orzamentos da cidade e segundo tamén polo carácter que teñen as subvencións nominativas, que son directas e individualizadas para un beneficiario concreto. E recordarlles unha vez máis que xa levan 3 anos de goberno e aínda non conseguiron implantar o Plan Estratégico de Subvencións recollido no artigo 8 da Lei Xeral de Subvencións. Con respecto aos outros erros que afectan a base de execución, pois nada máis que dicir que tamén articulen os mecanismos precisos para a súa revisión. Que podemos dicir destos orzamentos de Santiago que se van a aprobar definitivamente hoxe, que presumimos que se van a aprobar? Pois que son os orzamentos máis tardíos, que son uns orzamentos centrados en cubrir o gasto corrente cunha subida do gasto corrente de un 6,74%, alcanzando o 94% do orzamento, e coa maior caída da inversión en 15 anos, caída de 6,8 millóns de euros, reducíndose en 52,12% con respecto ao ano 2025. Por favor, descónteme da miña seguinte intervención. Son uns orzamentos idealistas, con máis multas e impostos, que semella que se pintan a demanda para conseguir que os números cadren, tendo en conta os comportamentos de ingresos dos últimos anos, como ocorre ca taxa de recollida do lixo, cos ingresos por prestación do Servicio de Extinción de Incendios e Salvamento, a taxa de licencias de autotaxis, o ingreso por xestión do estacionamento nos aparcamentos da Praza de Vigo e de Galicia, sancións tributarias, de tráfico, coercitivas, o canon polo contrato de concesión dos servicios de grúa e de hora. Seguimos con contratos importantes sin regularizar, contratos que levan dende a legislatura pasada pendentes, o transporte colectivo urbano, a auga, a xestión dos servicios das escolas infantis de Conxo, Fontiñas, Meixón Frío, o mantemento e conservación de espacios verdes, os expedientes sancionadores de tráfico, o mantemento e conservación dos sistemas de control e regulación do tráfico e túnel do Gorrio. Temos uns orzamentos que están sometidos a un plan económico financeiro como consecuencia do incumprimento da regra de gasto e que, ademais, precisamente se advirte que hai que vixiar a execución destos conceptos de ingreso de recadación efectivo mencionados anteriormente, tamén advertir sobre a vixiancia dos contratos en precario, así como ao período medio de pago a provedores. Estamos ante uns orzamentos propagandísticos, a pesar do discurso do goberno de que se trata dos orzamentos dos servicios públicos para construir un lugar igualitario aludindo á vivenda, cultura, educación, cohesión social, sen esquecer o apoio ao tecido económico e social. Vamos a ver como diminúen precisamente esas partidas. Partida da muller, unha reducción do 10,12%, vivenda un 99%, urbanismo un 29,82%, expropiacións 84,40%, equipamentos culturais e museos 16,67%, promoción cultural, asociacións veciñais 14,37%, emigración e inmigración 51,43%, servizos complementarios de educación 42,17%. Hai unha notoria falta de apoio ao tecido económico, baixando as partidas adicadas precisamente a isto, comercio unha baixada do 27,81%, mercado 61,92% que se reduce, o desenvolvemento empresarial un 7,51%. Polo tanto, semella que non son tanto uns orzamentos dos servicios públicos, máis que a área de servicios públicos tamén se reduce con respecto ao ano pasado. En materia de personal, queda claro que hai unha carencia de persoal evidente e de feito reflíctese no informe de tesorería que pon de manifesto a falla de personal neste departamento e que impide precisamente liquidar os impostos a recadar, así como a liquidación do propio orzamento. Trátase duns orzamentos continuistas que non traen nada novo. Segues a facer referencia a contratos que veñen de antes, o SAF, Conserxería e Limpeza dos centros educativos, os centros socioculturais, a novedad, o contrato de transporte colectivo, túnel do Orrio, a Casa de Maiores. A única novedade ven cos fondos EDIL, que nos preocupa moito de que se alcancen, por certo, os hitos establecidos para marzo de 2027 e que se perda tamén a capacidade de captación de máis fondos, como ocorreu precisamente cos fondos EDUSI e cos fondos relacionados ca renaturalización do lago do Auditorio do Río Corgo. En fin, falla o modelo de cidade. Estamos ante un goberno que se limita a xestionar o día a día.
un orzamento de subsistencia, sen ambición, sen proxecto de futuro. En definitiva, dicir para aqueles que pensan o contrario que o capítulo da inversión non é só cemento, é investir no futuro. Grazas. Quedanlle 20 segundos para a seguinte intervención. Tempo para o señor César. Ten 10 segundos menos, cando queira. Obrigado, señora alcaldesa. Quería comezar este segundo turno agradecendo o voto favorável a favor da inadmisión das alegacións presentadas e tamén das correccións de erros que traemos a este pleno das concelleiras e o concelleiro non adscrito. Señora Val e señora Ferreiro, a mí nun pleno pasado chamaronme a orde por facer referencia a un punto anterior. Vostedes queren debater sobre un punto que xa se debateu nun pleno anterior, que é os orzamentos. Aquí vemos a debater sobre alegacións e correccións de erros, non? Canto ás demandas da Asociación de Veciños Sandra Prego Rial, pois remítome ao que dixen xa na miña primeira intervención. Tentaremos levar adiante as demandas que descreven nas dúas alegacións que presentaron, e polo tanto faremos o esforzo de que esas demandas pois teñan bo fin, non? En canto aos erros que cometemos, pois lóxicamente, cando se traballa cométense erros. Vostedes cando fan algo tamén se equivocan, entón é algo humano cometer erros, que polo tanto pedir desculpas e trataremos de ser máis eficientes no futuro, pero non acredito que vayamos ser perfectos. E nada, finalizo agradecendo pois o voto favorável dos concelleiros e das concelleiras non adscritos. Moito obrigado. Obrigada. Quen dá agora para o señor Muiños, cando queira. Bo día. Non vou roubar moito tempo, pero como xa na aprobación da cuestión de confianza tivemos que escoitar algúns políticos e grupos municipais opinar e valorar o noso posicionamento, voume permitir adiantarme e responder a toda esa hipocrisia que ven de discursos de boa praxe política sen predicar co exemplo propio. Isto é moi sinxelo. Fai o que eu digo, pero non o que eu fago, así como traballan os grupos municipais neste concello. O BNG, por suposto que o BNG, resulta que a alcaldesa pide responsabilidade ás non adscritas e que faciliten a aprobación da cuestión de confianza. Así o fixemos. Pero o que fai o BNG noutros concellos? Pois miremos en Ames, onde o BNG uniu os seus votos aos do Partido Popular para enredar e bloquear esa cuestión de confianza que nós sí que aprobamos. O BNG unindo os seus votos co Partido Popular para abrir un período de reflexión por se emerxía unha moción de censura contra o alcalde Blas García. Por certo, ao mesmo tempo que o xefe dos dos concelleiros socialistas cuestionaba a nosa decisión, un alcalde socialista, é dicir, unha persoa que gañou unhas eleccións e o que a xente votou, aplaudiu a nosa decisión. Pero sigamos polo PSOE. Resulta que cuestionaron durante este tempo o noso voto a favor da cuestión de confianza. É dicir, os mesmos que agora critican unha moción de censura en Lugo, criticannos a nós por desbotar a posibilidade dunha moción de censura aquí en Santiago. Porque aprobar unha cuestión de confianza, de facto, ademais de supoñer a aprobación automática do orzamento, é suprimir un mes de reflexión para mudar a alcaldía do Concello. Fíxense que no PSOE estaban pola labor de abrir aquí en Santiago ese período. Por eso xa estiveron na cuestión de confianza. E por último, o Partido Popular. O Partido Popular que se atreva a cuestionar o noso voto prácticamente ningunha votación. Igual pensaba que íbamos a facer o que fixeron vostedes na votación do modelo da xestión de auga. Primeiro votaron en contra da concesión, despois votaron a favor da concesión e finalmente votaron a abstención á concesión. 3 votacións e 3 votos diferentes. Nós non tiramos unha moeda ao aire para ver que votar, como se vella que fan vostedes. Nós tomamos a decisión que máis convén a Santiago.
Sen estar subordinados a Ferraz, ao Pino, a Génova, a Xunta ou Peganin a ninguén, só as persoas que nos paran, que nos chaman e que nos falan para pedirnos que non bloqueemos os orzamentos que, sen ser os que nos tivera gustado, son necesarios para tallar moitos dos problemas que cada día denunciamos neste pleno. Coherencia, sentido común ou sentido do ridículo. Chámenlle como queiran ou chámenos o que queiran menos vendidos. O tempo, concelleira Val, porá e quitará razóns. Pero a nós gustaríamos sair á rúa sabendo que o que votamos aquí serviu para algo. Grazas. 1 minuto 40 segundos, señora Abal. Sí, gracias, alcaldesa. Bueno, por si quedaba algunha dúbida, o Grupo Municipal Socialista nunca estuvo ni nunca estará en ninguna operación de moción de censura. Nunca vamos. Eso creo que todos os que estamos aquí lles queda clarísimo, pero vamos ao importante, que o importante é o relativo ás alegacións feitas pola Asociación de Veciños Sandra Prego de Pontepedriña. Somos conscientes que desde o punto de vista formal e de acordo co informe da Oficina Orzamentaria, pois non procede a súa admisión a trámite, eso é así, hai números clausus e en consecuencia pois nos vámonos a abster, non vamos a votar en contra desta proposta, pero tamén somos conscientes que o orzamento do Concello de Santiago de Compostela ten crédito, ten capacidade suficiente para facer fronte a estas necesidades. Polo tanto, o que lle pedimos, o que lle solicitamos, o que lle pregamos ao Goberno municipal é que se poña en contacto con esta asociación de veciños e lle diga como acaba de decir o concelleiro de Facenda, como se vai a dar cumprimento a cada unha das necesidades que veñen a poñer en riba da mesa os veciños e veciñas nesas alegacións, porque se non entendemos mal o que está a decir o Goberno municipal é que se van a atender cos créditos que existen no orzamento do Concello de Santiago de Compostela para o ano 2026, co cual pois é unha boa noticia. Polo demais, pois como xa dixemos, vamos a votar a abstención no punto 2 e no punto 3, como é unha corrección de erros, pois bueno, vamos a votar a favor. Grazas. Ten 20 segundos. Solamente dicir que tiñamos claro que viñamos hoxe, que era falar das alegacións sobre os orzamentos, xa nos pronunciamos no pleno anterior, pero bueno, non quería deixar a oportunidade de volver a referirme a esos orzamentos do Goberno BNG Compostela Aberta 2026. Nada, moi. Grazas, señora Ferreiro. Pasamos á votación, señor secretario. Comeza a votación polo punto segundo. Decisión sobre as reclamacións presentadas ao Orzamento Xeral do Concello de Santiago de Compostela correspondente ao exercicio 2026. Votos a favor. Grupos municipais, BNG Compostela Aberta e concelleiras e concelleiro non adscrito. Votos en contra. Non hai. Abstencións. Grupo Municipal Socialista e máis Grupo Municipal do Partido Popular. Apróbase. Punto terceiro, corrección de erros en axudas nominativas na base 10.2a e b de execución do Orzamento Xeral do exercicio 2026. Votos a favor. Grupos municipais, BNG Compostela Aberta, Socialista e concelleiras e concelleiro non adscrito. Votos en contra. Non hai. Abstencións. Grupo Municipal do Partido Popular. Apróbase a proposta. Ben, pois remata aquí a sesión. Moi boa tarde.